Entrevistamos a Miguel Rodríguez Alonso, concejero de Gañamós, Asamblea Veciñal, sobre as primeiras consecuencias visibles do PSOE aprobado hai un ano por la maioría absoluta do Partido Popular. Un PSOE que denota claramente que está feito por un partido que non ten un proxecto de concello para nós. Un PSOE que só busca arranxar problemas particulares puntuais, esquecendo o interese xeral. Que opinas do relato que fixo no pasado pleno de setembro a concellera de Urbanismo do Partido Popular en relación ás bondades do seu PSOE? Ben, nada do afirmado pola concellera de Urbanismo do PP é certo. O deseño do PSOE en nada serve para mellorar a calidade de vida das e dos mosenses. E máis, non só mantén a problemática que se mantiña cas antigas normas subsidiarias de planeamento aprobadas no ano 92, senón que ademais incorren outros problemas engadidos. Así, se reduce os anchos dos viais, que a correspondente dificultade que supón para o tránsito de vehículos e peóns, incluído para o servicio de transporte público escolar ou municipal, como actualmente vemos está a ocorrer na estrada ou tranvía en Peinador, onde os veciños denuncian a construción dun peche de parcela que invadiría o que antes era un vial público. Tamén se misturan as zonas residenciais cas industriais, onde estas últimas se incrementan exageradamente, sobre todo nas zonas de Puxeiros, en Rebullón, Portela e Montefaquiña, onde os veciños alertan do insoportable tránsito de camións e tráfico pesado co problema derivado do ruído, inseguridade viaria, contaminación, etc. Isto é o que se empeza a ver agora, pero aínda falta por chegar o desenvolvemento dos plans parciales. Que son os plans parciales? Pois son grandes áreas de solo onde está previsto construir viviendas colectivas, é dicir, edificios ou naves industriales, e onde apenas se prevén espacios públicos para o esparcemento, dotacións públicas ou para o tránsito viario, o que dificultará o día a día das persoas que se movan por estas condicións. En definitiva, o goberno do Partido Popular empezou a casa polo tellado. Primeiro, recalificou os terrenos segundo lle interesaba ou conviña, e despois diseñou as redes públicas de servicios urbanísticos e infraestructuras cando o que tiña que facer era todo o contrario. O despropósito os levou a facer un inventario de camiños públicos unha vez aprobado o PSOE, cando un dos elementos necesarios para poder edificar nunha parcela é contar con acceso público rodado. En definitiva, unha desfeita. No proceso de redacción e aprobación do PSOE fomos moi críticos con este plan xeral. Contanos como foi o proceso, ou por menos na parte do proceso no que nos incidimos. Ben, nós, pola recente constitución do noso partido, chegamos ao final do proceso de aprobación do PSOE, pero non por iso deixamos de denunciar o que a todas luces era un prexuicio para as veciñas e veciños de Mos. Incluso propuxemos solucións e alternativas para ese proxecto inicial. Este plan adolece de falta de previsión de redes públicas de servicios urbanísticos completos, sobre todo de infraestructuras. Ademais, tampouco prevé o modo de conectar as infraestructuras existentes cas novas que se planifican. Existe unha deficiente delimitación dos núcleos rurales, de modo que tamén hai un exceso de creación de solo industrial e comercial que non ten justificación que a demanda real do mercado e que asoballa os núcleos rurales e as zonas residenciales onde viven a maioría dos veciños de Mos. E ademais, agrávase a mistura desordenada de solo residencial, industrial e terciario, que porá en peligro a pacífica convivencia das veciñas e veciños, o que inevitablemente lles ocasionará molestias derivadas da actividade industrial e do constante paso do transporte pesado de camións a todas as horas do día e da noite. Sei que o derradeiro que sinalas é o problema sen resolver máis acuciante para as e os residentes das zonas urbanas de Mos. Como levamos tempo advertindo, este PSOE do PP converte as zonas urbanas de Puxeiros, Portela e Monte Sanguiñeda, así como algúns núcleos rurales, por exemplo, o de Resenxo na parroquia de Petelos, en auténticos polígonos industriales. Os barrios urbanos residenciales de Puxeiros Portela pasarán a estar rodeados e estrangulados por unha xigantesca zona de solo urbano industrial. Se ben inicialmente este solo estaba previsto que se recalificase como urbano terciario, é dicir, se destinase a implantación de naves comerciales ou de almacenamento, como similares ao de polígono do Meixueiro, actualmente, con esta nova clasificación, calquer tipo de actividade industrial, incluso as denominadas peligrosas, se poderá instalar nestas zonas urbanas. A aberración chega ao punto de calificar como solo urbano industrial os terrenos situados en fronte do centro de saúde
e do antigo Hospital Psiquiátrico do Reunión. Deste xeito, o tráfico pesado está garantido. Os camións pasarán de maneira continua, a todas horas do día ou da noite, ao carón das viviendas dos veciños, cos problemas de ruído, tráfico e contaminación que isto conleva. Este problema só sucede na zona de Puseiros ou hai máis zonas de Mos que tamén o sufren? Non, o mesmo sucede cos terreos situados detrás da discoteca Queen e do establecemento Deportes González en Sanguiñeda. Tamén pasa no núcleo rural de Rexenxo. Estas zonas converteránse en inmensas áreas de solo industrial ou terciario que prexudicarán a vida diaria dos veciños e veciñas destas zonas, como consecuencia do ruido e a contaminación da actividade industrial, así como pola inseguridade diaria provocada polo continuo tránsito de tráfico pesado polo medio das zonas urbanas residenciales, xa que non está previsto a evacuación deste tráfico por vías alternativas con conexións a estradas de alta capacidade. Nos criticamos nas súas diferentes resolucións e polos motivos expostos a clasificación destes solos como industriales, cando estas actividades se deberían trasladar ao polígono industrial da Veigadaña, xa creado para este fin e que se atopa prácticamente baleiro de actividade ou con moi baixa intensidade de actividade. No último pleno houve moita polémica cos actuais anchos do viais. A reducción dos anchos dos viarios e a ampliación das alturas permitidas para a edificación das naves industriales é un dos grandes despropósitos deste pexón, aínda que non son os únicos. Se non hai un cambio político e isto se remedia, nun futuro próximo Mos vai lamentar moito a neglixencia do actual goberno do PP. Como se podería solucionar no novo pexón o tránsito do tráfico pesado polas zonas urbanas de Puseiros e Peñador, que son as zonas que máis o están a notar? Ben, lamentablemente, ao non quedar configurado no novo pexón unha solución técnica a estes problemas, todo o que se poida facer agora non son máis que parches. O noso grupo presentou unha moción solicitando que se instara o Ministerio de Fomento a apertura dun novo viario que enlazara a autopista AP9, que é un nó que está libre de peaxe, ca estrada provincial que une Peinador e Puxeiros, co fin de evitar que, ao menos, parte dese tráfico pesado que se dirixe ao polígono industrial de Montefaquiña tivese que atravesar as zonas urbanas de Peinador e Puxeiros. O enlace máis propicio sería o que se sitúa entre a estación de servicio de Repsol e a nave de Rezcom. Se ben, habería que rematar de desenvolver a incorporación á autopista P9. Esta moción foi aprobada en pleno, pero como xa sabemos que a señora Arévalo é incapaz de que o Ministerio de Fomento invirta en Mos, imos a traballar sen descanso para que esta actuación teña un oco nos orzamentos do Estado do ano 2019. Pero en todo caso, como acabamos de decir, isto non deixa de ser un mero parche para os innumerables problemas que presenta este pexón. Este pexón debería ser reformado na súa totalidade.